O estaleiro Vigués Freire vai construir 4 buques para as Forzas Armadas de Suecia. Trátase de barcos preparados para navegar en condicións meteorolóxicas adversas e cas últimas innovacións tecnolóxicas. O naval galego reforza así o seu liderado en contratos para a industria militar. Nunha decisión unánime, o Tribunal Constitucional reactiva as leis galegas sobre dependencia e enerxía eólica que recorrera o Goberno Central, xa que logo, á espera de que se resolva definitivamente o recurso, quedan desbloqueados os trámites sobre dependencia e repotenciación dos parques eólicos galegos. As cestas de froita fresca estánse convertendo nun dos agasallos máis solicitados, hainas que son auténticas obras de arte. A combinación de cores e formas fai delas un agasallo orixinal, a vez que é saudable. Boas noites. A Armada sueca elixe o estaleiro Vigués Freire para reforzar a súa frota. Encarga 4 buques de apoio para entregar en 2030. Patricia Vilar. Sí, o primeiro gran contrato que asina Freire neste ano 2026 son 4 barcos de 47 metros de eslora que teñen capacidade para 16 tripulantes e acadarán unha velocidade máxima de 12 nós. Realizarán labores de apoio para a Armada sueca. O contrato parte da empresa que xestiona a compra de material militar para a Armada do país escandinavo, que nun comunicado dixo que estes novos barcos mellorarán a súa capacidade de defensa, dotarános de melloras logísticas que farán que as súas misións sexan máis eficaces. Está previsto que Freire entregue estes novos barcos no ano 2030. É unha nova incursión deste asteleiro na industria militar logo de pedidos similares para países como Bélxica, Indonesia ou Kuwait. Ademais, confirma a importancia de Vigo para a Armada sueca, xa que espera outros 2 barcos encargados, neste caso, o asteleiro Armón. Grazas, Patricia. Máis asuntos. Por unanimidade, o Tribunal Constitucional levanta a suspensión cautelar que mantiña sin efecto varios artigos das leis galegas sobre enerxía eólica e a dependencia. O Goberno Central recorrera estes artigos porque entendeu que vulneraban as súas competencias. A resultas desta decisión do Constitucional, as leis galegas seguirán vixentes mentres non se resolva o recurso, o que aínda vai demorar uns meses. Son 2 medidas que van a beneficiar as persoas que están tramitando a dependencia e a discapacidade e que vai a beneficiar, lóxicamente, o medio ambiente en Galicia. Esperemos que o Goberno tome nota e, de todos os xeitos, cando o Tribunal Constitucional se manifeste sobre o fondo da cuestión, atenda aos razonamentos que puxo Galicia en riba da mesa. En todo caso, hoxe o Tribunal Constitucional dalle un varapalo ao Goberno do Estado. A empresa Genova, a multinacional sevillana especializada en defensa de renovables, prevé duplicar o seu cadro de persoal en Galicia. Actualmente ten oficinas en Vigo e Ferrol, con Navantia como principal cliente. Un dos proxectos en que traballa Genova para a Armada Española é a enxeñaría das fragatas F-110 que se deseñan nestas oficinas de Ferrol. Entre estas e as de Vigo, a multinacional xera en Galicia 230 empregos de alta cualificación. Nuestra intención, en un plazo de no superior a 3 años, sería de doblar la capacidad y doblar la plantilla aquí en Galicia. Dobrar a capacidade para dar servizos a 3 sectores onde creen que Galicia pode ter un papel protagonista: defensa, digitalización e renovables. Alfonso Rueda presume do potencial das empresas galegas no eido da defensa. Tenemos un horizonte por delante muy potente. Empresas punteras que tenemos en defensa en Galicia, creo que ahora tienen una muy buena oportunidad que desde luego la Xunta va a acompañar. O presidente defende que Galicia pode liderar a transición ás enerxías verdes. Esto es un hub de las energías renovables y pretendemos que lo sea muchísimo más. Las empresas que demandan energía la quieren tener cuanto más cerca mejor. Genova estuda tamén como facer máis eficientes os parques industriais e portos galegos. A xuíza do accidente de Adamuz amoestou o Adif por retirarse en permiso pezas da vía que poderían ser importantes para a investigación. O ministro de Transportes, mailo o xestor ferroviario, aseguran que foi para preservalas das obras. Un informe da Garda Civil detalla que o Adif retirou varios fragmentos do raíl días despois do accidente. Trátase de posibles probas sustraídas en permiso xudicial. O ministro de Transportes, Óscar Puente, asegura que as pezas se almacenaron para preservalas unha vez iniciadas as obras. A través das redes sociais amosou un informe do Adif en que se explica que o material retirado estaba sen precintar. A xuíza reclama as pezas baixo o percibimento de incorrer en responsabilidade penal, pero desde o Ministerio aseguran que en todo momento estiveron a disposición xudicial. La Guardia Civil y CIAF tomaron todo el material que consideraron necesario, está bajo custodia, precintado,
Y este otro material también está en la base de Hornachuelos y está a disposición judicial porque se puso a disposición de la jueza desde el día 13 de febrero. O Adif argumenta que as pezas retiradas acabarían nun vertedoiro, pero fontes da Comisión de Accidentes consultadas pola Televisión de Galicia afirman que o xestor ferroviario estaba avisado de non levar ese material. A xuíza que instrúe o caso da Dina pide a imputación de Carlos Mazón. A maxistrada de Catarroja acordou elevar ao Tribunal Superior de Xustiza da Comunidade Valenciana a súa exposición razoada contra o expresidente valenciano que mantén a súa condición de aforado logo de dimitir á fronte do Executivo Autonómico. Este é o primeiro paso para que Mazón poida ser investigado pola súa presunta responsabilidade penal na morte de 230 persoas na Dina de outubro de 2024. O Partido Popular insta o Goberno a executar todas as ordes de expulsión de estranxeiros sen dereito a permanecer na Unión Europea e acúsao de converter España no coadoiro de inmigración ilegal de toda Europa. O PSOE di que cumpre a lei e acusa aos populares de aliñarse con Vox en materia migratoria. Mientras nuestros socios endurecen sus políticas de retorno, España anuncia papeles para todos. Así nos convertimos en el coladero del espacio Schengen. Señorías, esto no va de humanidad frente a firmeza, va de Estado de Derecho y, por supuesto, ejecutar las órdenes de expulsión. Migración no es sinónimo de delincuencia y aunque a ustedes no les guste, España es un Estado de Derecho. Cuando la ley prevé expulsiones por razones penales o de orden público, esas expulsiones se ejecutan. Seguimos ca política en clave nacional. Mañá vanse desclasificar os documentos relacionados co 23F. Son máis de 150 arquivos que deixarán de estar baixo segredo coincidindo co 45 aniversario do golpe de Estado. O Goberno publicaraos na páxina web de Moncloa. Os socios do Executivo ven este xesto insuficiente e piden que se desclasifique tamén a información relativa aos GAL. O Partido Popular di que o Goberno utiliza este asunto como cortina de fume para tapar os casos de corrupción que rodean a Pedro Sánchez. Hoxe entran en vigor os novos aranceis impostos por Donald Trump. Trátase dunha taxa global aos produtos estranxeiros do 10%. En Bruxelas analizan as medidas a tomar ante este novo paso na guerra comercial dos Estados Unidos. Aquí en España, o Goberno di que a maioría dos produtos pagarán aranceis máis baixos. Hoy tenemos en vigor ese 10% más los aranceles previos que existieran al mes de abril del año pasado. Esto supone para los productos españoles, para la mayoría de ellos, una situación ligeramente más favorable a la que tenían con este acuerdo Unión Europea-Estados Unidos y para algunos pocos una situación ligeramente más desfavorable. O Goberno mexicano non baixa a garda tras os disturbios desatados pola morte do Mencho. Reforzou a despregadura militar en Jalisco, onde caeu o narco e onde ten a base o seu cártel. A presidenta garantiu que a violencia non porá en risco a celebración do Mundial de Fútbol. Guadalajara é unha das 3 cidades mexicanas onde se xogarán partidos do Mundial que comeza en menos de 4 meses e tamén a capital de Jalisco, o estado que viviu os peores disturbios tras a caída do Mencho, o narcotraficante máis buscado do mundo. O goberno mexicano garantía este martes que a vaga de violencia non afectará ao certame deportivo. ¿Qué garantías hay para que se realice el Mundial en esta sede? Todas las garantías. Todas las garantías. No hay ningún riesgo para los visitantes. Ningún. Os disturbios vividos en localidades como Puerto Vallarta ameazan tamén a industria turística mexicana. A presenza militar é ali especialmente intensa. Hoxe soubose que os narcos asaltaron un cárcere próximo á cidade do que fuxiron unha vintena de presos. Témese ademais que o descabezamento do cártel abra unha loita interna polo novo liderado. Nas últimas horas coñecemos novas imaxes dos enfrontamentos que acabaron coa morte do Mencho. Un sopro dos Estados Unidos alertou da presenza do narco nun complexo turístico. Ao día seguinte morría con 34 dos seus homes a mans do exército mexicano. Peinador, o aeroporto de Vigo acaba de merecer o título do mellor de Europa pola calidade do seu servizo entre os aeroportos que reciben menos de 2 millóns de pasaxeiros ao ano que concede o Consello Internacional de Aeroportos. Alejandro.
Sí, este aeropuerto de Peinador está de parabéns despois de recibir ese premio, un galardón que se basea exclusivamente nunha serie de enquisas realizadas aos usuarios nas portas de embarque e nas que se lles preguntan por aspectos básicos como, por exemplo, a limpeza das instalacións, a seguridade ou a amabilidade dos traballadores. Dende a dirección deste aeroporto din que é o resultado a un bo traballo en equipo e pola súa banda os usuarios cos que puidemos falar esta tarde concordan con este premio, pero sí que demandan máis conexións dende este aeroporto de Vigo. Grazas, Alejandro. Falamos agora de transportes, de máis transportes, neste caso do tren e das indemnizacións por atraso. Só temos dereito a elas se o tren se demora máis dunha hora e medran as voces que piden recuperar as antigas indemnizacións por atrasos de máis de 30 minutos. A OCU exixe que se aplique a lei que obriga a recuperar o sistema histórico de indemnizacións en España, o 50% de devolución por atrasos de máis de 15 minutos e o 100% se supera a media hora. Sufrí algún atraso considerablemente alguna vez que fui así de media hora, 40 minutos, y cuando fue se me compensó. Hace un año y medio, 2 me compensaba. Ahora, claro, ahora supongo que no compensará nada, supongo, claro. Un par de veces he sufrido de retrasos, pero sí, bueno, una vez fueron como 20 minutos, la otra vez fueron como 30 minutos y nunca me reembolsaron. Renfe e Irio suspenderon os seus compromisos voluntarios de puntualidade e aludiron ás reducións de velocidade aplicadas por Adif. Por iso remiten o estándar mínimo de entre 1 hora e hora e media de atraso para recibir compensación. Non, de feito mandaron unha mensaxe e cando abres a aplicación aparece de que non van pagar máis indemnizacións e non sei por que si sigue habendo retrasos, a verdad. O Goberno di que a lei precisa un desenvolvemento regulamentario polo que de agora non se están a pagar estas indemnizacións. A OCU insiste en que o dereito é exixible dende xaneiro do 2026. Es bueno que si las empresas no funcionan bien estén penalizadas para que funcionen bien. Sí, habría que reclamar. Si llegan tarde, no es culpa nuestra, ¿verdad? A OCU pídelle ao Ministerio de Transportes que publique o regulamento e un calendario de execución, tamén que lle dé instruccións claras a Renfe para cumprir a lei. Ademais, puxo en marcha unha campaña para que os pasaxeiros reclamen os seus dereitos. Seguimos con asuntos que afectan o noso peto. As familias que pagaron en efectivo os libros de texto van poder acollerse ás desgravacións fiscais da Xunta. A lei exixe nestes casos pago con tarxeta, pero desta vez faise unha excepción para que os que pagaron en efectivo non queden fora das axudas. E un apuntamento da nosa política, Ariadna Fernández, concelleira do BNG en Lalín, renuncia á súa acta para se centrar no seu rol como deputada no Parlamento de Galicia. Fernández di que toma esta decisión por responsabilidade ca comarca e para defender de mellor xeito as súas demandas. Manuel Carbón, o seguinte candidato na lista municipal do Bloque Nacionalista Galego, será quen a substitúa. Un vídeo que ata agora non saíra á luz mostra o momento exacto en que se iniciou o incendio nun local de ocio nocturno de Crans-Montana, en Suiza, na noite de fin de ano. Fíxense nas imaxes. Unha botella de champán que leva unha camareira toca co teito e comeza a arder. Nese momento ninguén é consciente da magnitude que vai a cadar o incendio. Morreron 41 persoas. Xulgan un policía local de Vigo acusado de violar unha moza de 18 anos. A vítima e o presunto agresor eran veciños. Segundo o escrito da Fiscalía, unha noite el levou na casa en coche e agrediuna sexualmente. O acusado alega que a relación foi consentida. Enfróntase a unha pena de ata 15 anos de prisión. Na semana de Rosalía de Castro tamén hoxe falamos da nosa autora máis senlleira. Vexan que fermoso estoxo presentou Teófilo Edicións cas 7 obras en prosa de Rosalía. Inclúe Flavio, Ruínas, El caballero de las botas azules, El primer loco, Contos da miña terra, Lieders e La hija del mar. Fermoso, sen dúbida. Dende esta tarde pode visitarse no Museo das Peregrinacións de Santiago a exposición Bosquexos para Mateo, do escultor Acisclo Manzano. Gloria Varela. Sí, o que podemos ver aquí é unha reinterpretación do Pórtico da Gloria baixo a mirada actual do escultor ourensán. A través de pezas de barro policromado como esta, Acisclo Manzano asegura que fai realidade un soño persoal. Manzano pensou esta mostra en exclusiva para esta galería do Museo das Peregrinacións de Santiago. O presidente da Xunta, Alfonso Rueda, visitou esta tarde a exposición e definiu a Acisclo Manzano como un dos escultores máis importantes da historia de Galicia. A mostra pode visitarse dende hoxe ata o vindeiro 30 de xuño.
Eu sempre soñei toda a vida desde que viñen aquí a Santiago no ano 58. Iba todos os días ao pórtico a saludar, a darlle unos croques, a programado allí. Levo desde esos anos pensando no pórtico. Tanto perino estranxeiro que nos está visitando e que nos vai visitar, que ven coa imaxen do Pórtico da Gloria, que quere velo, que non o veu nunca, despois de ver o Pórtico da Gloria, ou antes, que pase por aquí tamén e vexa unha nova interpretación que probablemente lle axude a entendelo moitísimo millor cos ollos dun dos millores artistas galegos. Na Coruña están de aniversario. O tiburón Gastón, a estrela da Casa dos Peixes, leva na Coruña 20 anos. Chegou dende o acuario de Brest, en Francia. E malia o seu nome, este tiburón touro non é francés, senón que naceu na lonxana Sudáfrica. Hoxe percorre a sala Nautilus deixando ca boca aberta a grandes e sobre todo os cativos. É un dos principais atractivos do Aquarium Finisterrae e consolidouse como un dos seus habitantes máis veteranos. Mide 3 metros e pesa alrededor de 200 kilos. Así é Gastón, que chegou á Coruña hai xa 2 décadas. De Sudáfrica pasó al acuario de Brest. Era uno de los tiburones toro que tenían ellos y que tenía peleas con otros ejemplares debido a la competencia por la hembra que tenían. Pero ao chegar aquí, a súa adaptación non foi inmediata, tivo que facerse ás temperaturas das augas atlánticas. Teníamos que tenerle un tiempo a esa temperatura y luego ir bajándola poco a poco para luego meterlo en el Nautilus en verano y a partir de ahí, con la bajada nuestra típica, se fuese adaptando. E a súa boa adaptación fixo que se quedase a vivir nesta sala Nautilus compartindo espazo cunha morea de especies que se respectan mutuamente. Gastón, desde o minuto 1, foi un gran reclamo deste acuario. Todo el mundo pregunta por Gastón. Es raro que preguntes por el tiburón, sino que o el tiburón Gastón, que además rima. Hoxe é o seu 20 aniversario na cidade herculina, pero non ten parella con quen celebralo. Estamos buscándole pareja a ver si en algún momento podemos conseguírsela y reproducirlos. Haberá que agardar para saber se finalmente Gastón atopa o amor. Abofé que sería un bo agasallo. Non é a primeira vez. David Beckham, o exfutbolista británico, volveu salientar unha marca galega de conservas gourmet. Compartiu en Instagram unha imaxe de sardiñas en aceite de oliva de conservas Os Peperetes, con sede no Carril. Non é a primeira vez, como dicíamos, que a Samosa mesmo xa puxo o foco noutros produtos da nosa terra, como os percebes. A súa conta ten 90 millóns de seguidores, dándolle unha promoción imbatible a esta marca galega coñecida polas súas excelentes materias primas e as elaboracións artesanais. E a que non vai conservar o seu posto é a presidenta do Museo do Louvre, que presentou este martes a súa dimisión debido ás últimas crises do Museo francés. Anunciouno o elixio despois de que o xefe de Estado, Emmanuel Macron, aceptase a renuncia. Debilitada polo roubo do museo e o descubrimento de numerosos fallos na seguridade do recinto, Laurence Descartes xa presentara a súa dimisión nas horas posteriores ao famoso asalto de outubro, pero daquela fora rexeitada pola ministra de Cultura. Un cesto de froita como agasallo. É unha tendencia que vai a máis, un agasallo máis personalizado e, sobre todo, saudable. Pezas de froita frescas e de temporada para agasallar. Nesta froitaría levan anos preparando cestos de froita, unha tendencia que din vai a máis. Ahora para todo, para hospitales, enfermos, médicos ou personal, cumpleanos, polos enamorados, ahora en calquera momento se fan cestas. Contanos Sandra que as máis solicitadas son as personalizadas e con presentacións orixinais. Me van diciendo para quién es, si es para un padre, en este caso es para una hermana. Bueno, entonces voy cogiendo un poco la idea. Ela deseña ata os materiais das caixas e embalaxes que emprega para as súas cestas. Yo aprovecho con las cajas de frutas, pues de las que a mí me gusten, que se me adapten, que sean un poquito así resistentes. Yo las pinto, les pongo pues el relleno, además, todo de lo que venga fruta. En a rúa, un agasallo de froitas é visto como un agasallo saudable. Me gustaría, Che, que te agasallaran con unha. Sí, en este momento sí, sí. Más joven no, pero ahora sí. Sí, parece un agasallo interesante. Sí. Que tipo de froita che gusta máis? Pois a verdade é que gustame toda. Unha alternativa a outros detalles máis tradicionais que, a máis de sorprender, tamén coida.
O Secadeiro, en Outes, é un dos 7 restaurantes galegos que se estrean este ano cun Sol Repsol. O proxecto persoal de Eva Guzmán e Fernando Rodríguez triunfa desde o rural cun único menú vexetal no que as protagonistas absolutas son as verduras da súa horta. Aquí a carne e o peixe son meros acompañantes. Este antigo secadoiro de cereal na aldea outesá de Banzas reconverteuse en 2023 nun restaurante de só 7 mesas, un proxecto pequeno de Eva e Fernando pensado para ter calidade de vida e desfrutar co traballo. Era un secadeiro de cereal de meus avós, gardábanse tamén o que son as pallas do trigo e do centeo para facer o san cosmeiro, que é un sombreiro moi propio daqui. Viven ali mesmo e reparten o tempo entre cociña, comedor e horta, na que recuperan variedades locais para un único menú degustación. E aquí vanse a comer verduras. Queremos dar protagonismo á horta, a nosa filosofía non de cociña, como lentellón, por exemplo, variedade de fava, autóctona aquí da nosa zona, que xa plantaban os avós e os bisavós de Eva. Autoabastécense case todo o ano combinando excelencia culinaria con influencia positiva na contorna e por iso, en só 3 anos, xa mereceron a estrela verde Michelin e figurar entre os mellores restaurantes verdes de Europa, aos que agora engaden o Sol Repsol. O traballo feito de todos estes anos. Ese cariño que lle poñemos cada día ás cousas. No estar no rural fai falta esa visibilidade que quizás non temos como nas grandes cidades. Se buscan menús máis curtos, cociñas máis lixeiras, sobre todo busca un poquinho tamén que os sorprendas. Ao final, os sorprendidos son eles, ao recibir moita xente nova para desfrutar das súas verduras. Despois de máis dunha década dedicados á apicultura en Oimbra, a parella formada por Azahara e Roberto conseguiron crear a súa propia marca e darlle un valor engadido ao seu mel desde o rural. Porque ademais de vendelo para comer, están facendo cosmética, cerveza artesá, hidromel e ata unha salsa picante de pemento de Padrón con mel. Despois de case 14 anos dedicado á apicultura no concello ourensán de Oimbra, Roberto e a súa parella Azahara decidiron deixar de vender o seu mel a granel e darlle un valor engadido transformando en novos produtos. A idea era facer máis produtos para ter un catálogo máis amplio e facer cousas derivadas do mel. En Sabia Máxica temos dende velas feitas ca nosa cera e pois temos xabós, sobre todo o xabón de mel, xabón mel con coco, así vamos añadindo así xogando un pouco cos aromas e facemos un pouquiño de cosmética. Creamos a marca e ampliamos o mercado vendo que se quedaba corto e temos licor de mel, hidromel, cervexa artesanal con mel e salsa picante de pemento con mel. Neste último ano apostaron desde o rural pola innovación e a creatividade. Colaboran cun mestre cervexeiro artesán e lanzaron tamén o seu propio própole. E sen perder a súa esencia van de feira en feira aprendendo e vendendo. De feito, estivemos no Fórum en Barcelona e moito estranxeiro, o hidromel foi unha cousa que chamaba moitísimo a atención. Gustou moito, a verdade que ten boa acollida, sobre todo cando vamos ás feiras. Despois, veste un pouco arriba, vas facendo centros de mesa, xarrós, na Navidad decoramos velas con dibuxos. E sempre están pensando en novos produtos para levar ás feiras. A próxima en Galicia será na Feira Medieval de Monforte na Semana Santa. A Vía Láctea ofrece este sábado un espectáculo pouco habitual e que paga a pena ver. Chámase Desfile de Planetas. Os planetas da Vía Láctea xiran arredor do Sol, cada un a unha velocidade distinta e trazando unha elipse tamén distinta dependendo do preto ou do lonxe que están do Sol. É dicir, o máis normal é isto, cada planeta está nun punto da galaxia. Pero este sábado vanse aliñar, van coincidir 6 deles na mesma rexión do firmamento. Poderemos ver neste orde a Neptuno, Urano, Saturno, Xúpiter, Venus e Mercurio, todos prácticamente no mesmo sitio. Por lo menos esa vai ser a percepción desde a Terra. Hai que ollar cara ao sur, entre as 5:30 e as 6 da tarde, aínda vai ser día. Aquí collemos como exemplo o Monte Elouro, pero poderase ver en toda a comunidade. Ata mañán.